Trátase do sistema intelixente de prevención de abandono das explotacións gandeiras. Bueno, pois, no contexto actual creemos que é fundamental un proxecto como este, un proxecto que se centra nun dos principais problemas que temos no medio rural na actividade. Trátase de evitar a sangría que se está a producir nas explotacións gandeiras. En concreto, se centra, en que se podría estender a outro tipo de actividades, de explotacións. Centrámoslo, en principio, en explotacións leiteiras, donde está habendo ano tras ano o peche de en torno a entre 300 e 400 explotacións de leite. Para darvos datos concretos, no 2015, cando finalizou a cota láctea, tiñamos en Galicia 9.500 explotacións. A día de hoxe, o último dato publicado polo Ministerio, son 5.500, co cal desapareceron neses 9 anos 4.000 explotacións. Por tanto, as explotacións, fundamentalmente no leite, que fai falta unha forte inversión para manter esas explotacións, pois explotación que pecha non volve a ter actividade, co cal o que se pretende con este proxecto é precisamente que non pechen. Non se trata de outros proxectos que hai, outras alternativas que hai, como pode ser o Banco de Explotacións, que fomenta dende a Xunta de Galicia, que son explotacións que pechen e van a ese banco e logo a recuperan outros gandeiros ou non gandeiros que teñan interés nesta actividade, senón que se trata, previo a ese peche, facer un análisis de explotacións, a viabilidade de explotacións a 4 ou 5 anos previos ao peche. Son explotacións, evidentemente, que non contan con relevo xeracional, como son a gran maioría, desgraciadamente, en Galicia. Non olvidemos que, o último dato do INE para a explotación no seu conxunto, o 66% das explotacións teñen máis de 55 anos, no sector lácteo o 40% das explotacións a día de hoxe teñen máis de 55 anos, co cal moitas destas explotacións non teñen ese relevo xeracional, unha por un tema económico, polo continuo presión que temos por parte das industrias de leite que nos afogan, tamén polo incremento de costes de producción e tamén por outras variables que afectan o medio rural en xeral, como son a falta, o desmantelamento de servicios en xeral, que fan que vivir no rural moitas veces sea un cidadán de segunda e a xente nova non está disposta a facer ese sobreesforzo por manter as explotacións. Co cal, aquí nos centramos en ese número importante de explotacións que a 4 ou 5 anos vista teñen esa previsión de peches en ese relevo e facemos unha análise desas explotacións, da súa viabilidade. En primeiro lugar, evidentemente teñen que ser viables, temos que ofrecer das explotacións unha explotación viable e despois se crea esa base de datos de explotación donde se incorporarían interesados en coller as explotacións e manteríamos, digamos, unha convivencia de ambas as dúas partes durante ese período final da explotación ata que o titular actual ceda e acollería o novo actual, ben sea a nivel de arrendamento, ben sea a nivel de compra ou ben sea a nivel de negocio complementario dese titular anterior, que polo que sexa decide manter a titularidade da explotación e incorpora ben como socio, ben como traballador a esa nova persoa que será a que explote a explotación. Digo isto porque estamos recollendo nas diferentes oficinas de unións agrarias datos xa a día de hoxe de explotacións, analizando esos datos, vendo que é o que a xente está buscando e analizando tamén as necesidades para poñer en viabilidade esas explotacións e vendo que hai diferentes intereses, algúns que queren arrendar, outros que deciden vender e outros que estarían, incluso algúns que non están na edade de xubilación aínda, pero por diferentes factores non poden manter esa explotación
e, polo tanto, lles interesaría esa outra alternativa de manter esa titularidade ou manterse como socios dunha sociedade, pero estar, digamos, apartados da dirección principal desa explotación, non? Por lo tanto, bueno, é un proxecto moi ambicioso, moi amplio, pero que vai enfocado a un dos principais problemas que temos a día de hoxe. Tamén estamos observando demanda de xente de fora de Galicia, incluso de fora de España, de outros países, que demanda explotacións aquí, e, polo tanto, bueno, tamén nos parece unha vía interesante. Nós o que queremos é que haxa un rural vivo. Para que haxa un rural vivo ten que haber explotacións productivas e viables. Polo tanto, aquí se analizan todo tipo de alternativas e, polo tanto, bueno, teñen que ser viables as explotacións, teñen que ser claros todos os procesos. Non cabe dúda que é un procedimento moi complexo, que requere incluso unha parte importante de modificación por parte da administración para adaptarse a esta nova realidade de peche de explotacións a nivel de axudas. Non olvidemos que as axudas te vinculan por un período de 5 anos, por lo tanto, bueno, pois aí estamos esperando que algún tipo de axudas neste senso vayan encaminhadas a poder modernizar esas explotacións con este cambio de titularidade. Esperen, bueno, o lógico sería que fora nesta vía, porque o que se mantén é o CEA, é a actividade, porque, bueno, como dicía ao principio, a explotación que pecha non volve a abrir. Por lo tanto, ese é o fin fundamental deste proxecto, non esperar a esos peches, porque se a explotación vende os animais, se vende a maquinaria, se esa terra, fundamentalmente, que é o que está pasando nas explotacións que pechan, moita destas superficies se planta coa administración mirando para outro lado, se planta con superficie a forestal, fundamentalmente ata non hai moitos anos era o eucalipto, agora outro tipo de especies, pero se segue perdendo superficie agraria útil de explotacións que pechan, nunha Galicia onde o problema que temos é a falta de superficie agraria útil, a falta de superficie agraria útil nas explotacións. Non é que non teñamos superficie agraria útil, senón que esta non está explotada. Por lo tanto, para evitar todo eso, por eso incidimos no proceso anterior a ese peche, ¿no? Intentando evitar este peche e, polo tanto, evitando todos esos contras que ten cando unha explotación ao final acaba pechando.